noso próximo relator é poeta. De feito, é un dos meus poetas favoritos actualmente, dos que están ahora mismo en actividade e vivos. Claro, pero é un poeta multidisciplinar. É escultor, é pintor, é o autor dos premios que entregamos fai unhas horas aquí, o premio que lle demos a Manolo Gago e o premio que lle demos a Casa de Museo de Colón de Porto Santo. Pero, aparte de artista, para min, o máis importante, o que ten máis valor e, sobre todo, o que redondea a súa figura, e lle dá un empaque especial a todo o que lé, é que é un mariñeiro galego. Un mariñeiro galego. Nel non manda ninguén máis que o vento. Con todos nós, Xosé Iglesias. Creo no mar, útero azul, patria de ronseis do meu sangue. Amén. Así remata un poema que escribín fai uns anos. O poema en cuestión titúlase Credo. O poemario A religión do mar. Rituais mariñeiros se fe enraizada neste horizonte azul galego. Mais nese poemario en cuestión podería haber, mais non hai, un apartado referido aos mandamentos do mariñeiro. Despois de moitas charlas con moitos colegas patróns, podo confirmar que o primeiro mandamento dun mariñeiro de fe é: aprende a bogar, colle calo e encoirar a pele. Avante, sía, arría a poutada, sinte como a forza do teu corpo, a forza dos teus brazos, vence a tona da auga. Como podemos desplazarnos e crear unha derrota por nos mesmos? O segundo mandamento podería ser: aprende a amarrar e fondear ben o teu navío. O terceiro, aprende a pescar fanecas, luras, a primeira maragota, un pinto. Outro podería describir así: a bodega é a áncora do océano, sin peixe non hai retorno. E así sucesivamente ata chegar ao derradeiro mandamento, unha obriga moral. Dende un corpo afeito xa a todos os temporais, todas as calmas, todas as estacións, un home patrón, lobo de mar. Declino sobre min todo o sangue da bordo. O meu tamaño minúsculo ante os días de capa. Prometo fidelidade á bodega, o peso máximo no calado de inverno, o rumbo de volta para a terra. E olha, para un... Bueno, disculpade, non me presentei. Bueno, presentoume, dicirvos que realmente o que dixo Rodrigo, son un mariñeiro da Costa da Morte, con inquietudes porque o texto que monera hoxe aquí quizás é un texto de derrota. Levo andando a mar toda a vida e vexo como este mar galego, por unha parte, cada vez o mesmo mar produce menos, e por outra parte, os impedimentos que veñen de Europa cada día son maiores. Se os nosos antepasados hoxe en día renaceran e se toparan ante este mar tecnolóxico e burocrático no que estamos a vivir, igual tolearían e volverían outra vez para os seus cabareiros. O que vamos escribir aquí é mediante poemas dos meus 4 poemarios, unha situación real, unha situación que vivimos todos os días, e de ver vídeos, imaxes, e de parar en outro momento. O texto dura 40 minutos e vai encamiñado sobre uns vídeos que aparecen aí. Espero poder leelo desa maneira que teño practicado na casa, que todo vaya concorde. E, bueno, he de presentar aquí libros que tamén aparecen no texto. E, bueno, ahora sí podemos seguir. Vale. No, seguimos. Sí, dalle, hombre. Fomos unha nación mariñeira de primeiro orden. Eu aquí citaría a palabra ansia por pescar, por traballar, por descubrir. O corpo dun mariñeiro galego é un anaco de esqueleto de carballo, unha madeira nobre e poderosa. E así, coa nosa ansia de ser algo na vida, alguén na vida, pero tamén a ansia de que os nosos fillos fosen alguén, ansia por conseguir coas nosas mulleres un objetivo común, así hipotecamos o noso corpo e a nosa alma vento, as ondas, as grandes mareas, os naufragios, as victorias, e atravesamos a cegas a línea incerta do horizonte.
a cartografía invisible de mares incoordenadas. Coas nosas mans curtidas nun millón de ventos subemos trazar os rumbos no papel en branco da ansia. Subemos apuntalar o sextante baixo as estrelas peñadas de peixe. Nomeamos coa nosa fe meridianos e paralelos orfos de apelido. Bautizamos fondos sin nación coa nosa bandeira azul e branca. Fomos astrónomos na procura de cardumes perdidos no silencio, náufragos da palabra amor, sentenciado nas bodegas baleiras. Lobos de mar, encadeados ao destino innato dos seus corazóns, presos eternamente dos 360 graus do océano. Este texto que acabo de ler é un poema dedicado a un deses homens que non aparecerán nunca nos libros de texto. Nas escolas os nenos estudiarán historia e nunca escoitarán o nome de Serafín Mourelle, un astrónomo de canadoiros invisibles. Mítica é a súa foto na popa dun arrastreiro, un daqueles pesqueiros que formaban parte da segunda Armada Invencible Galega, a flota do Gran Soto. Nesa excepcional fotografía, óllase un patrón de Corme, casado en Noia, empadroado na Coruña, pero residente no Gran Azul, como toma altura de sol a mediodía e como a través de complexos cálculos de navegación astronómica enche bodegas de peixe, lonxas de peixe, pescaderías de peixe, mesas de infinitos hogares de peixe, e trae e volta vivos e sans a toda a súa tripulación. E que deixa, como deixaron os antigos exploradores, unha nova cartografía mariña totalmente descoñecida ante o seu paso. Por Copin Bank, un caladoiro de pesca moi famoso no suroeste irlandés, mudou a súa toponimia original por a Cona da Bella, o Sindicato, a Selva, a volta de 52, o Mar das Galiñas. Mais ao norte, e tamén bautizados por patróns de pesca similares a Serafín, o caladoiro de Hatton Ban, rebautizado o Jato, o Josh Green, rebautizado o Pingüino. Un home, un sextante, un barco sin evolucionar, un corazón exiliado para subsistir, unha terra que quería no seu manto a tritóns, a seres mitolóxicos que chegan co seu corpo até o leme, e que suben as pontes, ou mesmo nas mesmas cobertas expresan Patria azul, verde, unha e outra vez o teu nome. Nós, que navegamos o teu colo imprevisible, e no arrolo de todo vento, exiliamos dos pés a pouca terra que nos queda. Joli, para un momentito. Quería simplemente dicirles que se non coñecedes a Serafín Mourelle, bueno, morrío desafortunadamente fai 3 anos ou así, a editorial Caldeirón de Malpica, Paco Souto, decirvos que o meu mestre, si escribo poesía porque teño un gran mestre que me axudou moitísimo, tamén falecido o percebeiro Paco Souto. O derradeiro libro que editou Paco Souto foi esta maravilla, Carapelas de sal e iodo, vos que sodes profesores, que se vos interesa, aquí tendes o libro de Serafín Mourelle, un poemario escrito por este patrón que, ollando a fotografía increíble, con un sextante foi capaz de encher a lonxa do muro da Coruña, increíble. Nos, os seus sucesores, temos que dicirvos que somos patróns light, comparados con estes superhomes. Vale, dalle outra vez. Houve un tempo en que quixen ser patrón de pesca a todo o horizonte, navegar neses mares vertiginosos, vírsenes algúns deles, mares onde todo o que nos ofrece a paisaxe é unha circunferencia cosa sin límites. Daquela estudiaba na Universidade Laboral de Culleredo. As miñas jornadas de xogar a partida ou ollar as ligas de fútbol mudabas por ires cada día en bus ata Peirao do Muro da Coruña. Cando Alonso do Muro era o centro social desta cidade, ese muro que era outra cidade dentro da mesma cidade. Xa desde fora albiscábanse as antenas dos grandes pesqueiros de ferro. Non había, como hai agora, prohibicións de entrada, non crecía nas escaleiras do mismo Peirao a erva, como crece agora. Por a tardiña, entraban os barcos do Gran Sol e ali estaban os familiares esperando por eles, por ese amor que botaban de menos e tamén por eses quiñóns, ese peixe que a casa armadora deixaba que os mariñeiros levasen para os seus lugares. Descargaba o barco contra a noitiña a coia e a eso das 5 da mañá comenzaba a maxia. Emerxía a cidade atlántica, a Pusa, vendedores e peixeiras,
armadores e patróns, bares que non paraban nunca de facer café. Resoaban as tocas no chan, chapuzan na salmoeira, engolen o murmullo, baixo o xeo, os cartos, o silencio dos aparellos, os litros de suor, abarroados o cantil os heróis sin nome, as gaivotas ladroas, nas mans das peixeiras o garfo, as caixas sin encher, a sirena do muro. Érguese no pedestal a voz máis forte, só a balada do Sorelo, a 22, 21, 80, 60, 40, 20, 21. A balada da Sardiña, 4, 3, 80, 70, 40, 20, 3. Meu! Unha voz detén o tempo no camposanto dos Cordeiros. Regatean os gatos as vísceras. Hai peixe, hai peixe. Parece mentira que todo isto que vos estou a contar parecera un mundo imaginario, mas existir. De feito, eu mesmo non me podo creer que a Alonsa que coñecín fai 30 anos mudara ao final no que é esta Alonsa actual, un edificio completamente pechado á cidadanía, unha subasta na que cada vez hai menos peixeiras, menos casas vendedoras, menos exportadores. Lembro cando comecei a andar a Sintola no inverno, só o feito de poder aparcar a furgoneta para levar o marisco ás 4 da mañá diante da porta 7, que é a de baixura, era un acto totalmente estresante. Moitos coches, moita xente, moita presa por pesar e sacar correndo a furgoneta dali. Agora a cousa é ben diferente. Podes chegar, aparcar o teu vehículo e pesar o teu produto sin tanto agobio, xa que hai a metade ou menos de todo ese mundo nocturno. Xusto cando merquei o meu pequeno pesqueiro, que por certo mide 9 metros de eslora, chamase o Primeiro Villar, había unha pequena subasta ás 12 da mañá. Chamábanlle a subasta dos rasquiños. O caso era que tiñamos que tirar a rede sin clarear toda a xunta para poder estar ali esa hora. E lembro-me como viña daquela, aínda xente, a cidadanía tiña acceso ao interior do porto. E viña esa subasta dos rasquiños e sempre sacábamos para fora das instalacións da propia Alonsa unha caixa de fanecas, pescadas ou xorelos. Cada patrón sacaba un pouco de peixe. Éramos uns 5 barcos, todos traballando ao oficio das vetas. E nós mesmo vendíamolas. E daba gusto ver como aqueles homens e mulleres poñían rumbo ás súas casas con bolsas cargadas de peixiños recén chegados da mar, de primeira calidade. Hoxe en día, isto sería un acto delictivo con graves consecuencias e sancións. Mirade como vos digo. Para nós, e incluso para nós, mudamos moitos termos que apenas sabíamos que existen. Agora, o noso peixe non é peixe feo de sur, é peixe salvaxe. Agora chegamos, descargamos, pesamos o peixe e unha gran etiqueta con código QR queda en riba da caixa porque hai que levar a rasatabla a trazabilidade do produto. Xa non quedamos os sábados coa tripulación para facer as contas da semana e partir, posto que todo o que se fai por conta bancaria, xa non levamos na procesión da Virxe do Carmen a ninguén que non sexa un familiar ou un amigo íntimo. Dá a sensación de que antes todo o que se facía estaba mal, agora diz que está ben, mas os portos e as nosas, pouco a pouco, están máis valeiros que nunca. Vamos nomear unha flota descoñecida para vos, a flota dos 200, que fixo poñer no mundo a Coruña e a súa Alonsa do Muro, como un dos grandes referentes da pesca mundial. O carón da Alonsa, os redeiros, e as redeiras, coas súas mans maravillosas atando no seu aparello. Souben do fío de seda no dome das redeiras, da primeira hora da mañá das arañas, dos filamentos da alba, mulleres que atan no seu colo a suor dos homens. E hoxe, que queda de todo aquel hoxe? Unha Alonsa cargada de peixes en barcos que collan peixe. E aquí o milagro existe. Os avións existen, coas súas bodegas tan grandes como as bodegas dun gran pesqueiro. O peixe de piscifactoría existe, o salmón noruego existe, a panga existe, a carioca de Boston que venden en Cádiz calidade existe, as cintoras francesas existen, o bogavante de Canadá existe, os percebes de Marrocos existen, o polvo mexicano existe, a tilapia de Sudamérica existe, a globalización instantánea existe. Igual que existe un porto de Oza onde eu vin cos meus propios ollos como se despedazaron nestes últimos 20 anos os 200 do Gran Sol. Unha flota que ben describiu o consignatario irlandés
Michael J. Carroll, no seu libro publicado no 92, A Segunda Armada Invencible, Pesqueiros galegos no Gran Sol. Para sí, un momentito. Bueno, tamén para os profesores, outro libro que recomendo, seguramente non coñecedes, un libro maravilloso. Este é o fillo dun cosinatario irlandés que describe como chegaron eses barcos de Vigo, de da Coruña, con eses mariñeiros moitas veces sin roupa de aguas, descalzos, pero que descubriron eses caladoiros que os irlandeses non foron capaces de descubrir e meteron eses nomes que citei anteriormente. Neste libro podemos comprobar o asombro do pobo irlandés ante unha chegada dunha flota inesperada. Sí, unha flota con patróns e mariñeiros que fixeron o traballo que hoxe están a facer os modernos buques oceanográficos, que é cartografiar con potentes sonares e sondas os fondos mariños. Eles lograron, con un sextante, unha sonda de papel, descalzos moitas veces e moita sangre nas mans. E ora, atención a este anaco de poema que vou ler, onde Nomeo, para un momento, agora, onde Nomeo, cando estaba estudiando na Naval da Coruña, como citei antes, iba casi todas as tardes a ver como entraban os barcos do Gran Sol. Daquela había unha pizarra, en esa pizarra apuntaban a man, claro, con tiza, os nomes dos barcos iban a entrar ao día seguinte. Entón eu marchaba para laborar, pero xa sabía que ao día seguinte iba a entrar o Santillana de cabeza. Por certo, falando dos nomes galegos, Santillana de cabeza, que increíble. Hai un barco que creo que, non sei se ahora existe, que se chama Santillana de cabeza. Por que creedes que se chama Santillana de cabeza? É que increíble. Nos nomes galegos, e agora no meu último álbum ilustrado, na Ocetacia, falo deso, fun a Portugal e flipei, non? Que a poética nos nomes dos pesqueiros portugueses, uns nomes increíbles, tío, Ollo Azul, Amor ao Oficio. Aquí non, aquí son nomes de casi sempre de Virses, Virse do Carme, Virse Blanca, non sei que é, ou nomes de Petóns, Amarola, tal, ou nomes así, de forofos do fútbol, Santillana de cabeza. Bueno, isto non tiña no texto, pero bueno. Entonces, o que vou nomear aquí cando eu entraba nese porto, había moitos barcos anavegados, e claro, había moitísimos barcos máis dos que entran agora. Agora, é que estuve a punto de facer unha foto onte cheguei ás 3 da tarde a descargar, e non había un barco no muro da Coruña, pero ninguna. En Oza quedan uns poucos, non? Entonces, claro, eu penso nesa Coruña de antes, con eses barcos abarroados. Entonces, eses barcos tiñan un folio, unha matrícula. Entonces, mirade hasta onde chegamos, porque, bueno, vou citar aquí un montón de portos onde os nosos barcos estaban abandeirados e iban a descargar eses portos, iban a pescar por eses mares. Preciso emigrar caro azul, atrincherarme no meu sangue vermello nómade de inclemencia salvaxe. Alén da memoria do terror, podería dormir sempre na miña cama, que está queda no chan. Pero escollo recolocarme fora de todo o equilibrio. Hai un templo sagrado a carón da bitácora, unha nación en cada folio. Tralee, Ullapool, Fleetwood, Port of Vale, Milford Haven, Hull, Falmouth, Tron, Cork, Galway, Sligo, Limerick, Dublín. Preciso de todos os horizontes temibles. Na cofa espío a cadencia abisal, asitando o meu sangue vermello coa bile. Esa bile hepática que no bautizo de fel convírtenos en homes mariños. O bautizo de fel, eso tamén debería ser un dos mandamentos do mariñeiro galego, bueno, de calquer mariñeiro a nivel mundial, non? Vomitar está non poder máis. Aí cando vomitas o fel, aí sí, aí estás bautizado, aí sí que podes empezar a ser mariñeiro. É o que nos pasou a todos, non? Esa bile hepática que no bautizo de fel convírtenos en homes mariños, como faros ergueitos que soportan todas as iras dos deuses. Onde quedou o noso pasado glorioso? Onde están os nosos fillos? Esa xeración nova que renovará as pontes, os catres,
as roupas de augas, os gorros de lado, por este presente que estou a vivir, por todo o pasado que vivín como patrón de pesca na baixura no Golfo Ártago, en Fisterra, en Sé, penso que estamos a vivir os derradeiros coletazos desta gran Galiza mariñeira. Rumbo 345. Os mariñeiros precisamos mar e liberdade. Exilio a terra do meu movimento de traslación. O pó das esquinas dos móveis, o arbeiro da árbore, silencio chío dos pasados, a voz dos nenos, o recendo do forno do pan, exilio as ubres de cada un dos mamíferos, as follas caducas do outono, os beizos do amor, e penetro o sal líquido de todas as estacións. Izo no mastro, a bandeira, azul e branca, todo o horizonte. E imos ficando sós, o mar, o barco e máis nós. O poeta rianseiro, Manuel Antonio, escribía estes versos como premonición dun futuro que estamos a vivir neste presente. O mar no que navegou este xoven poeta tiña os trazos dun mar libertario, un mar arcaico pero sin caderas. Hoxe temos un mar tecnolóxico, pero baixo o látigo dunhas administracións alleas completamente ao noso xeito de vida, que non fan máis que por impedimentos na proa. Xa non son os temporais do mar os que paralizan as flotas, son os temporais que veñen dende onde nos intentan gobernar. Homens e mulleres que dende un despacho quente e quedo asinan leis, normas, decretos, vedas, dimensións que rematan na mesma quilla dos nosos navíos. Na popa do meu pequeno pesqueiro hai un verso que di: somos mariñeiros, ninguén manda en nós máis correcto. Grande utopía, pasamos a amarrar os nosos navíos por culpa dos fortes ventos, os fortes temporais, amarralos por temporais de papéis, e papéis, moitos deles redactados a 3.000 kilómetros daqui. Volto ao pasado. Eu comecei a andar ao mar porque quería navegar entre golfiños. Sentía no meu pequeno corpo a necesidade de ollar en directo como estes animais xogaban na proa daquel pequeno racú de 7,5 metros construído por Pedro de Montañés en Cee. Aquel motor Allón soaba demasiado forte para os meus oídos de rapaz. Dicirvos que... por ahora vai todo perfecto, para o momento. Bueno, este barco que vedes... Bueno, esta foto... Teño que decirvos que esta foto para min é bestial. Conseguina fai uns 5 anos. Este é o barco onde empecé a andar ao mar, construído por Pedro de Montañés. Mirade como se andaba antes ao mar, o barco non tiña maravillas. E ten un motor, non sei se pasou o vídeo, sabe? Pasou o vídeo do motor, se vía un motor Allón. Vai ser ver. Allón é a palabra non é ao revés. Entonces nós, o paso da navegación a vela, ao principio sí que igual tivemos que depender de algún motor chino ou japonés, pero aquí en Galicia tamén se facían motores. O motor que levaba este barco era un motor de Allón para encendelo, pasaba unha tonelada, 24 cabalos, unhas mechas e tal. Pero que sabemos, o día da procesión do Carme, os barcos todos engalanados, tiña o estaleiro máis grande de toda a Costa da Morte, se construían barcos mercantes de hasta 4.000 toneladas. Ese que vedes aí o Playa de Cee. Firademos na proa, a esquerda de todo, un barco cheo de xente. Igual, o barco que non tiña que entrar aí, pero ese día do Carmen, o armador, Marcelo Castro, dicía que entre un barco a facer a procesión. Pero mirade o barco que estaba arbolado o mercante, un baleiro. Un baleiro, porque depois vamos falar das baleas, porque somos un gran pobo que falar das baleas. Vale, seguía. Aquel motor Allón, aquí está. Vale, espera un momento. Bueno, este era un motor de 24 cabalos construído en Noa. Mirad que mole. Vale, aquel motor Allón soaba demasiado forte para os meus oídos de rapaz. 24 cabalos de potencia concentrados nunha bole de ferro de 1000 kilogramos de peso, pero polo menos non tiña que vogar ou andar a vela. Milagrosamente, desplazábamos polo mar grazas ao gasoil. Daquela non había permiso de explotación, simplemente había artes menores, e o patrón andaba ao mar ao oficio que cría conveniente para esa época, ou incluso a varios oficios subía. Foi neses anos cando comprobei na miña columna vertebral o duro que é ser mariñeiro.
Lembro perfectamente as duras xornadas trasmalleando de sol a sol na Illa Lodeira. Rematábamos o día co bote auxiliar repleto de peixe da pedra, vellos maragotas, pintos, sargos, rudas, pero tamén cunha dor na espalda e máis considerable. Logo, o día seguinte, había que erguerse ás 3 da mañá para arriar outro tipo de redes, as vetas, e despois, 4 pezas do xeito. Este arte, o xeito, quizáis foi a arte de pesca galega por excelencia. E digo foi, porque actualmente son moi poucas as embarcacións que siguen a traballar con este tipo de aparello a deriva. Quizás, hoxe en día, as sardiñas máis famosas dos xeitos sexan as de Rianxo, e sobre todo se están mordidas por ese cangreso pequeno que se move entre augas, o pateso, porque xa veñen completamente desangradas. Pero en tempos non moi remotos eran as lanchas xeiteiras, os racús, as pecetas, as traíñas, as que traballaban exclusivamente o xeito para pescar sardiñas durante todo un ano. Un dos momentos máxicos vividos no mar e que ainda conservo na miña memoria eran as navegacións que facía neste pequeno pesqueiro de madeira en busca dos cardumes, en busca da ardora. Sí, ese mar que agora está de actualidade como se fose a gran descoberta dos últimos anos. É increíble ollar como a praia de Carnota ou mesmo moitas praias da Costa da Morte son invadidas a altas horas da madrugada para nadar in situ nun mar de cor fluorescente. Mas os que somos mariñeiros de toda a vida ollamos perplexos como a cidadanía vive case sempre moi de espaldas a todo o que aconteceu e acontece no noso mar. E aparecen eses recordos, ese disco duro que non intento rayar, non crecer, non abandoalo por eses discos sólidos, modernos. Daquela, o Runselke, polas noites grisaba hélice o navegar, era de uns 100 metros de notilucas escintilantes, que así se chama o mar da Ardora, axitándose violentamente iluminando a súa presencia. Aquel mar de Ardora iluminaba os cabos do Peirao, os mortos onde amarrábamos as embarcacións, caían a coberto a meter a rede a bordo como se fosen grans que chocaban na madeira e acendían. E aí estaban os arroaces bioluminosos, como torpedos que nos disparaban dende todas as direccións. Ese patrón, con ese barco de pesca con un motor de 24 cabalos a llom, na absoluta escuridade da ría de Corcubión, buscando na ardora as maravillosas sardiñas. E que cada peixe ten unha forma distinta de escapar da proa cando nos cruzamos dun cardume. Ese home tiña unha habilidade hoxe descoñecida, pero habitual naquela época. Era un lector do código das ardoras. Lía como polo movimento fugaz do peixe no mar que clase de peixe era e que tamaño aproximado deles había na proa nese intre. Tiña ese home, denominábase desta maneira, tailleiro. Era un tailleiro. Ora vou ler un poema que fala precisamente dese momento de andar buscando os mariñeiros en Ardora. Aparecen palabras que non vos van a soar, permanentemente. Como, por exemplo, Boureis. O arte do xeito é un arte de non toca o fondo do mar. Entonces, os barcos que largan o aparello primeiro buscan o cardume, hoxe en día xa non fan como antes, xa non son taelleiros, levan uns sonares ou sondas e máis ou menos de marca o peixe, entón eles largan en línea recta e deixan o aparello pescar pois a alba ou a xeso, a alba pola mañá, o xeso pola tarde. Boureis, a Traia do Corcho, os patesos, ese que non é pequeniño, dalle un pouquinho máis de volumen a música. Descifrar o código da ardora, a espiral do ADN dos vagalumes, a física do movimento fugaz. Na bodega os Boureis, a roupa da alba, as escamas cubrindo os embornais. Tras as amuras o instinto sonar prestado dos arroaces, a banda sonora da noite nos espiráculos. No fundimento do pano a pedreira, a vía láctea no Bruxel, as sardiñas mutiladas polo pateso, mans que apresen o algodón. Na deriva da corrente, un chicote amarra o aparello a forza dos cardumes. 1 millón de noctilucas alumean a noite. Agora, case que 40 anos despois, o famoso mar de Ardora xa non é nunha terceira parte do que foi. De feito, en mar aberto, é case imposible ollalo, e isto explícase porque dentro do mundo do fitoplancton
hai diversas variedades. Xusto a que se olla con tanta forza na Costa da Norte é unha que só se dá en augas pouco salitrosas, preto da desembocadura dun río. Por eso, sí que se poden apreciar en certas praias que cumpren estas características, pero non no medio do mar. Son tempos de acidificación dos océanos, tempos onde comprobamos que si hai cousas que agora pasan e que antes non pasaban. Non me lembro nunca de cruzarme cunha carabela portuguesa no costado. Sin embargo, o ano pasado, este ano, tuvémonos a milleiros o noso carón no mes de agosto. Depois das carabelas portuguesas, viñeron na primeira quincena de setembro millóns e millóns de medusas que invadiron os nosos fondos e as nosas praias. A consecuencia foi que o peixe marchou a augas máis profundas e pescamos muitísimo menos. Lembro de sempre que no verán o vento predominante era o nordés. Ben nordés, coas crinas azuis, o meu amor ven pola praia, son un astrónomo da noite. Recito estes primeiros versos que dediquei á escultura do Atlante situada no extremo máis oeste do faro de Punta Nariga, Malpica. O nordés para min é un vento moi querido, é o vento da luz, ese vento transparente que retorce o mar e crea esas ondas típicas coas crestas brancas e azuis. O vento de pasear coa nosa parella pola praia, o vento de noites despesadas para ollar claramente as estrelas. E canto sopra agora na nosa Galicia este vento ano? Pasamos de veráns enteiros con este nordés purificador, limpando as augas das nosas rías, engadindo nutrientes, a ser un vento que sopra esporádicamente, que é sustituído por ventos do terceiro e cuarto cuadrante. Ventos que non axudan a renovación das augas das rías. Por eso, o mar galego actual é moitísimo menos productivo que fai uns anos atrás. Nós, os patróns de pesca e mariñeiros, estamos a comprobar como o peixe non entra na costa. Escoitamos de parte dos científicos que a temperatura das augas está a subir. Según eles, por cada grado de temperatura que sube a auga, o peixe sube cara ao norte uns 300 km para topar esa temperatura que estaban habituados. De feito, en países que nunca se colleran a xarda, como por exemplo Islandia, están abrallados coa cantidade desta especie que agora teñen no seu mar. Aí atrás, víamos un artículo onde estaba a aparecer de forma alarmante, digo alarmante porque hai barcos que collen hasta 2000 kilos a semana, polvo nas costas de Bretaña e Inglaterra. De feito, no sur de Inglaterra, o noso polvo, ou topos vulgares, o que nós non somos capaces de pescar aquí, que pescamos un cuarto menos, acaba cos bancos de marisqueo nesas latitudes. É unha praga, conta. Vemos entón que o mar non se acaba, sino que se move e que busca esos rincóns do océano máis propicios para a reproducción e convivencia dos fillos. O mar, no que tamén viven estes grandes cetáceos e que formaron parte da nosa cultura mariñeira, as baleas. En cada balea sobrevive un deus, un ser nómade, ausente e primitivo, reencarnado 1000 veces, apuñalado 1000 veces, silenciado no fío asesino dos arpóns. Escoitei algunha vez o fluxo de sangue da miña nai no interior das baleas lonxe ou lonxe. Pensei nas baleas nais, os brazos maternos deteñen o tempo, como cando unha balea emerse na proa e todo deixa de existir. Aproximadamente, no ano 1983, eu naveguei enriba dun mar rebosante de grasa de balea. Daquela tiña 9 anos e era completamente alleo a todo o dano que se lle estaba a causar a súa caza. Só podía admirar o seu tamaño colosal. 2 anos despois, España firmou a moratoria internacional o 21 de outubro de 1975. Un rocal común duns 18 metros de longo subía pola rampla de Canaliñas, derradeira factoría baleeira europea situada no meu concello, Cee. Poñían fin a case 35 anos cazando cetáceos ininterrumpidamente. Hai un libro escrito por un biólogo mariño catalán chamado Álex Aguilar, que ten un nome curioso.
a nivel, escoitade ben esta palabra que vos vou explicar, así que é maravillosa, a palabra da Costa da Morte. A nivel mundial, todos coñecemos a palabra Moby Dick, a gran balea, o gran cachalote blanco. En Galicia, na Costa da Morte, quisemos mudarlle o nome por un máis noso, máis original, Chimán. E así saían caromar os mariñeiros e patróns que dende a mesma cofa ansiaban ver ese gran monstro mariño de espectaculares dimensións, chamado o Chimán. Unha vez, ollei o cadáver dunha balea, escribín o seu carón un nome imaginario. Calquera constelación podería chamarse como ela. Souben da súa pele e se tocase como as túas mans. A mensaxe de dor nos ollos non están afeito a inmensidade de Deus o meu carón. Fomos, pois, un pobo cazador destes grandes mamíferos, xa da Idade Media, en que aparecen atalayas en distintas partes da costa galego que mesmo levan nomes de toponimia cetácea tipo Punta Balea. Foron famosos os portos do norte de Galicia, destacando San Cibrao, Burela, Foz, Malpica, Caión, Susto Malpica. No ano 1961, os irmáns idalecios despedazaron un rocual común que apareceu flotando nas proximidades do porto. Este despedazamento levouse a cabo como se facía na Idade Media, cortando as distintas partes do corpo do animal e cocéndoas para facer grasa con elas. Xusto enfrente da librería Miguens hai unha casa de pedra que ten como material de construción osos de balea. Bueno, esta que aparece aquí é a balea que están falando. Metedes en Google balea Malpica e agora vai vir da aí. A ver se parece aí xa. Se ides a Malpica, o que pasa é que intentei buscar o motivo este que fixen en Malpica nunha casa no que o dintel era nunha quixada de balea común, pero se ides a Malpica, en frente da librería Miguel, vedes unha casa de pedra e ollades que na parede hai osos de balea porque é un material bo de construcción tamén. Xusto enfrente da librería Miguel hai unha casa de pedra que ten como material de construcción osos de balea. E fai uns anos eu gravei un pequeno vídeo onde se pode ollar unha casa moi bella onde o dintel era unha gran queixada de roupal. Mira, para un momentinho. Este vídeo, se vos interesa verlo, eu teño unha canal en YouTube, metedes Xosé Iglesias de Viatán, teño 200 e pico vídeos con videopoemas, en un deses 200 vídeos aparece pois esta casa de Malpica con esa entrada, vese a entrada da casa está sin porta, eu gravo e vese que a parte de arriba do dintel da porta é unha gran queixada. Vale, sí. Xusto, as baleas daquela eran como se son os porcos, aproveitábase todo, desde as barbas ata os mismos osos que incluso chegaron a utilizarse como taburetes. Isto me contaron a min en Malpica, que había bares que os taburetes eran osos que proviñan dos discos da columna vertebral. Ese corazón bombea o difícil exterminio da memoria. Todas as batallas navais que perderon. Nunca haberá guerras civis entre baleas, fosas comuns, armas de destrucción masiva. Agora, 40 anos despois, ollamos nos medios de comunicación como estes seres míticos voltan a entrar nos nosos cartís. Fai unhas poucas semanas, un compañeiro meu, patrón de pesca fisterrán, enviábame vídeos de como estaba rodeado por dúcias de rocois comuns. Están como al jaso, decían. Tamén, como outras mudan repentinamente o seu modo de interactuar os navíos e dedicanse a romper os remes dos veleiros. Estou a referir as candorcas que teñen en sacas navegacións entre Gibraltar e Cantábrico. A miña relación con estes mamíferos esténdese exclusivamente aos golfiños. Así como a roasa é un animal moi esquivo, o golfiño común é como se fose un canciño pequeno e xoguetón. Gustalle arrimarse a proa e navegar cando nós. Hai veces que de maneira accidental morren enganchados nas nosas redes. Se ben, no meu caso, podo confirmar que en 21 anos que levo como pesqueiro foron un par deles os que, por desgracia, se quedaron atrapados neles. Hai artes de pesca, como por exemplo o arrastre pelásico completamente prohibido en Galicia, no que moitos deles entran no aparello e quedan atrapados no seu copo. Aquí é cando entra cada un a xogar coa súa conciencia.
e co seu respecto ao mar. Vivín un tempo interior dunha balea. Foi nun naufraxio do meu corpo na serie das aguas da desesperación. Ali sentín a soedade das catedrais, a humidade de toda a estrutura mística como ese recendo a Deus imaginario. A miña nai preñada de min. Ollei un a un os esqueletos de centos de peixes amoreados nas paredes, madeiras nobres, unha mesa de roteiro tinta. As baleas teñen bandullo de creveiro. Abren esa boca de animal prehistórico, engolen nesa metamorfose en porta visal. Falan entre elas nunha linguaxe ingrávida, como os nenos coas nais na placenta. Ao cabo dos días, vomitoume. Renacín atado ao cordón umbilical de todos os océanos. No meu caso, estou vos a falar dende a perspectiva dunha embarcación de pesca de baixura tradicional, aínda así, intentando ser moi respetuoso co medio mariño, intentando crear un futuro esperanzador, as expectativas son bastante oscuras. Unha polo que vos comentei antes, cambio climático, acidificación dos océanos, a ausencia do Nordés, e outra pola excesiva carga burocrática e a terrible carga inspectora, algunhas veces rozando límites que che levan a tirar para sempre a toalla. E non é o meu caso, pero a cantos compañeros vin como parábamos os barcos, como estaban desexando subirarse para voltar a ser homes libres. Aí atrás, falei con varios amigos meus, todos autónomos en terra, e sí que me falaban de inspeccións, pero unha ou dúas en varios anos. A terceira semana do mes de maio deste ano, 2025, eu tuve nada máis e nada menos que 5 inspeccións. Dúas foron inspeccións do mesmo axente da Xunta, o axente X, número XXX, que se dedica a mirar con lupa todas as descargas que facemos. Outra foi por parte da Guardia Civil do Mar, que suele inspeccionarnos unhas 2 veces ao ano. A cuarta inspección foi por parte dos servicios veterinarios, que tamén nos suelen facer unha inspección cada ano. A última foi polos que nos chamamos inspectores comunitarios, os que veñen de Madrid, os do mapa. Afortunadamente, que si sempre tendo todo en regla, porque gustame cumprir con todas as normas que nos impoñen, ainda que me parezan unha aberración. Para un momento, aproveito para contar, porque hai cousas surrealistas. Eu sempre digo que o mar hai que respetalo. Estes días están saindo dos medios de comunicación barcos da Guarda, que andan con púcaros. Bueno, eu sempre falo desde a miña perspectiva, un barco de 9 metros, eu ando que as miñas 80 redes que me corresponden, as miñas 400 asas, nunca me van a facer millonario, pero dame para vivir a mí e máis a meu tripulante, que é un tripulante que quero moito senegalés. Este inspector XXX un día me voltou, traía 100 kilos de peixe, por 3 kilos de peixe bicudos. Os bicudos son como tentóns, son como... bueno, sabedes cales son os bicudos, uns peixes así pequeniños. Bueno, pois... son parecidos aos besugos, o que pasa é que o besugo ten unha manchiña negra, este un pouco de menos calidad. Depois hai outros parecidos que se chaman brecas. Bueno, pois... aquí cito que mira todo con lupa, bueno, pois me metí unha multa porque 3 kilos medían menos de medio centímetro. A talla eran 25 centímetros e medían menos 3 kilos. Lle fixe unha foto aos 15 peixes e me chegou unha multa de 500 euros. Eu que, xa vos digo, esta creo que é a terceira multa que me meten en 21 anos. Non somos malos, en teoría, pero, bueno, hai algúns que se pasan muitísimo, non? E os que se pasan muitísimo, pasanse demasiado, pero demasiado, non? A partir do próximo ano, todos os barcos, mirade que vos digo, todos os barcos maiores de 12 metros, eu creo que me libro está no 29, no ano 29 creo que tamén van a entrar aquí. E según o reglamento de control comunitario, deberán levar diario electrónico a bordo. Isto significa estar dando a túa posición continuamente, dotalos dunha antena para recibir e transmitir datos vía internet, posto que a función deste diario é que unha vez demos rumbo cara as nosas, notifiquemos as nosas capturas con marxe de erro inferior ao 10%. Penso nesta nova norma e penso na pandemia, como un país deste nivel non era capaz de fabricar mascarillas. Penso na guerra de Ucrania, de como non subiron os aceites e cereais porque este país tampouco está capacitado para producir. E penso que si estamos capacitados para producir, mas a política económica europea está feita para que sexamos un país altamente dependente do que outros produzan, mentres que aquí os impedimentos para producir están a nivel de Deus. Por eso,
Esta nosa de profesión de mariñeiros, patróns de pesca, o mundo do mar en xeral, agótase por cansancio burocrático, porque non hai interés en manter un sector primario tan importante como o noso, que en definitiva nutre de peixe de primeira calidade as poblacións. E rezo para min mesmo. Non vou enarborar a bandeira da derrota. Ningún rumbo está preso a tinta dos papéis. Ainda as gaivotas grallan a melodía da alba. Hai auga salgada para regar a rosa, pétalos nos cuadrantes para non encorvar. Non vou sacar a roupa de augas, nin as botas, nin o meu gorro de lado. Nesta agonía, aínda non rendín o meu corazón en o pago de proa, onde é sempre a miña liberdade. Remato esta intervención cun texto que li cando fui un pregoeiro das festas da Xunqueira en Cee, meu pobo natal, e que tamén aparece na obra maestra de Xurxo Souto, Contos do Mar de Blanco. Bueno, supoño que todos o coñecedes, para min este é o bestseller dos libros de mar da literatura galega, se non o tendes, os colexios, facedvos con el porque é unha maravilla. Todo isto que vos estou contando en forma de prosa poética é o que conta este libro maravilloso de Xurxo. Contos do Mar de Irlanda. Sí, bueno, xa é un libro que ten 8 anos, así, pero, bueno, as historias que conta aquí Xurxo, tío, pero increíbles, son maravillosas. Remato este Contos do Mar de Irlanda. Trátase dun conto de Castelao, un conto que atopara, creo, que en sétimo de Sebe, cando estudiaba no Colexio Monona Real Moz. Xa daquela tería eu 12 ou 13 anos. Este texto entrou en min como unha dose de ADN galego, un texto premonitorio que ia levar sempre comigo a la onde fose. Nunha rúa dun porto lonsano do norte, un mariñeiro que fala francés tropeza con un mariñeiro que fala inglés. Os dous fanse promesas de gran amizade, cada un no seu falar, e sin entenderse camiñan xuntos. Collidos do brazo, servíndose mutuamente de puntales, o mariñeiro que fala francés e máis o mariñeiro que fala inglés entran nunha taberna servida por un home gordo. Queren perder os sentidos xuntos para serem máis amigos. Quen sabe se despois de ben borrachos poderán entenderse. E cando o mariñeiro que fala inglés xa non recibe o seu corpo comeza a cantar: Lanchiña que vas en vela, levas panos e refaixos para a miña Manuela. O mariñeiro que fala francés arregala os ollos, abraza-se compañeiro e comeza tamén a cantar: Lanchiña que vas en vela, levas panos e refaixos para a miña Manuela. Ai, os dos mariñeiros eran galegos. O taberneiro, gordo como un flamenco de caste, veu saír os dos mariñeiros da taberna e pola súa faciana vermella escorregaron as vaguas en iso para así non hai ido saboroso. Lanchiña que vas en vela. Tamén o taberneiro era galego. Un porto lonsano, quizás Galway, un patrón de costa de Cee, porque esta historia aconteceu a mí, era conducido a terra con toda a tripulación do pesqueiro, gran quen a vender polas autoridades irlandesas por, según eles, medir algunha malla de rede 1 milímetro menos do regulamentario. Ali estivo o barco retido con todos nós alrededor dunha semana. O noso carón dun pequeno pesqueiro irlandés subía e baixaba un rapaz de Pedro loiro, semellaba dos homes do norte. O terceiro día deste lamentable apresamento, baixei a terra a mirar se os cabos do barco seguían amarrados correctamente e cruceime de súbito con este home loiro que me preguntou en inglés: Are you working in this Spanish fishing vessel? Estás traballando neste barco español? Sí, contestei. E voltoume a preguntar: Do you come from northwest of Spain? Ves do noroeste de España? Eu afirmei: Amigo, fálame en galego. Son o fillo do churreiro de Muxía. Belarmino, que así se chamaba aquel rapaz, xa non está entre nós, pero fíxome revivir en plena carne aquel conto de Castelao que lera na escola e que falaba da triste realidade vital dos galegos. Bueno, e ahora de punto final, o que vai vir agora, a verdade, adianta un pouco cando se ves a Serafín, que se me escapou aí, tiña que recitalo eu, pero bueno,
Dalle volumen, dalle para atrás. Ese que vedes aí agora é o mestre Serafín Mourelles. Unha foto que me saquei con él antes de morrer, un par de anos antes de morrer. Mariñeiro, escribe nese mural da alba o nome dos teus fillos, o nome dos teus pais, o nome da tua parella. E súa, loita no salitre o teu músculo, molla nas paredes do mar o peito, acelera o pulso. Escribe un poema de amor, busca o peixe, atravesa as lúas e non arrebentas na maré. Chora o fracaso do parry, a rede baleira, as avenidas no cronómetro, seca as vagas no que pintura do motor, acende as túas mans de metal e dá avante, mariñeiro, dá avante. Avante sempre, cambio! Así non te parece que debería de ser obligatorio en cada pobo de Galicia que haxa unha escola para os nenos sobre o mar, sobre deporte, de nadar e prepararse de auxilios e de tal, e vivir o linguaxe das súas costas como son, obligatorio, un vocabulario. Non sei se escoitaste, se non digo esa pregunta. Escoitastes? Sí. Vale, ok, perfecto. Home, que crees que che vamos responder? Claro que sí. De feito, que fixaste o que é a Coruña, a cidade da Coruña, con esas fotos que vichedes, e non ten un museo do mar increíble, non? Eu teño ido a algún roteiro, por ali a Corón da Torre, e algunha persona a preguntarme pero ainda existen mariñeiros pescando aquí. Eu era un deles, non? Por iso tuve que meterle este título a esta intervención, porque eu penso que isto agótase porque as administracións, non sei por qué, nos queren borrar do mapa, e vemos non solamente a nivel cultural, senón gastronómico, como estamos invadidos por o sushi ese. Eu son anti-sushi total, pero cada vez que escuto a palabra sushi tolero. Unha porque nos trouxe un montón de problemas, porque nós en Galicia nunca comemos peixe crudo. Entonces, aí empezou a aparecer o anisakis, e eu na Coruña toleo, porque mesmo na Rúa Real hai un restaurante que se chama Soy Sushi. Cando a miña nai fai unha empanada de millo de sardinhas que flipades, que sabe maravillosamente ben. Claro, joder. Sí. Aldea pequena, e teñen un museo do mar, e as mesas pequenas para que os nenos poidan ver e visitar. Aquí teñen universidades. Por eso a mí me doi tanto isto que está pasando, por eso fago estas cosas que fago, por eso escribo, porque eu me sobre todo... E unha vez que remata a miña xeración, que eu teño 51 anos, que son dos que aprendemos con esos mandamentos dos que falei, abogar... A tradición moral, que non existe. Non. E unha vez que se acaba a miña xeración, acábase porque eu vexo que non é relevo xeracional, hai un montón de barcos a venta e ninguén os quere, porque con estas normas, o ano pasado, sin máis ni menos, eu tiña, a miña suelta me dou 30 kilos de xurero a semana, cando igual 30 kilos os collo en unha hora. Ora teño 5 kilos de abadés ao día, barcos que con 5 homes teñen 10 kilos de abadés, a decir, non vamos a falar aquí de máis cosas das que falei, pero é increíble. Nada, isto acaba, sabes? Bueno, José...